Imaginación, creatividade, mesmo surrealismo, comprenderedes que non é doado entrevistar a alguén con este aspecto. Pánchez, tes que entendelo. Déixote para último porque teño que facerme a idea. Comecemos por Antén Lezcano. Hai quen di que o pioneiro. Podes falar de pioneiro neste asunto das camisetas? Cada un pode falar do que quera, vamos. Comezaches un pouco... Por que comezaches, Antón, a deseñar as camisetas de Nike? A meu adícome ao deseño gráfico. Pois dai saliu. Hai cousas que saen que dices isto ten que ver máis xente, non? É certo que foi un pouco a raíz do centenariazo daquel partido do Dépor en Madrid, cando o Deportivo gañara 2-0, que te dixeches non imos ir coas camisolas do Touro, non? Exactamente. Eso sí, eso foi cando saquei a bandeira galega coa vaca, pero xa viña de antes o rollo das camisetas, xa vendía de escaqueo, digamos. Se parece, porque queríamos comprobar a túa creatividade. Ve aquí, Antón, podes recoñecer destas camisolas cales son deseño teu? Flipo con Galiza. Sube, por favor. Non ao reggaetón. Ponte de dereita, por favor. A taza do mundo é nosa. A taza do mundo é nosa. Polo de fresa, que vai con que polo de laranxa, pero non o trouxe. Porque sintas series, digamos, sí. Non? Colles unha idea e desenvólvela. Sí. Esa idea. Sale solo. Como vexamos, gracias por servirnos de modelo, porque sodes moi guapas e moi guapas. O de non ao reggaetón, super de moda, Espero que sí. Hai que estar un pouco ao loro, ¿no? Para crear todo esto. E flipo con Galiza levado por este amigo, non me digades que non é bonito, tío, ese aplauso a ti. É que quedalle moi ben o verde tamén, Grazas, Deus. Podedes sentar. Senta, Antón. Bueno, pois quería seguir con este tema que nos coñecemos hai anos. Eu máis, teño un prototipo. Esta camisola, explícao ti, por favor, Miranda, que pasou con esta camisola? Non sei. Por que na chegaches a facer en serie? Bueno, fixemos unha pequena proba e tal, e non a fixemos en serie porque a xente non entendía logo o deseño. Octopus Feira Style. O deseño non entendía moi ben. Eu teño ben gastadiña, pero teño moito cariño porque é un prototipo que me regalaches. Rei Centolo comezou de outra forma. Miranda, ti traballabas un pouco en Burela, no bar da tua nai, non? No, foi despois xa acabar a carreira de Belas Artes. Estaba traballando na hostelería e entonces, bueno, quería traballar de diseñador e tal, anduve buscando, mandando currículos, tal, non salía nada. E de festa en festa. A vender as camisetas. Anda que non pasaches festas, non? Bastante. E traballaches de camareiro no Parlamento de Galicia. Esa foi unha etapa. E vendías aos parlamentarios. Ali foron os primeiros clientes que tuvemos. Sí? Sí. E quen che compraba máis, os da esquerda ou os da dereita? Pois por igual. Sí? Sí. E comprabanchas a mazo, non? Sí. E fixáramos aí comigo, por favor. Cada vez que vou por ali me fan cargas. Ven por aquí, Miranda. Se non che importa, íbamos facer o mesmo. Sinálanos cales son as túas creacións, non? A de sardiñada. Sardiñada, podes terguer, compañeiro, por favor. A de berberechos. Os berberechos, non? A de falo galego. Esta é un pouco machista, Miranda. Depende como se entenda. Podes te levantar, amigo, para que se vexa o tamaño enorme do falo galego, non? Falo galego. Que un pouco... E cale máis túa? E a de Rianxeira. A de Rianxeira, non? Estas son, o falo galego ten xa algún tempo, Rianxeira é máis nova, non? Hai que estar ao día. Hai que estar ao día. E tedes espionaxe industrial, copiadesvos entre vós, creo que sacan unha de Rianxeira ellos, non? No, máis ou menos, pois, non sei. Sempre podes ao mellor coincidir nun tema, sabes, non te das de conta e resulta que sacas... Pero é outra visión. Pero outra cosa. Vendedes algo así como 100.000 camisetas ao ano? Non, menos. Cantas? Non sei. Pero moitas. Moitas. E moi especialmente a turistas, non? No, a xente de aquí. Sí? Xente de aquí, xente que está na migración. Eu vexo sempre os turistas, macho, a marchar con 4 camisetas destas. Pois non sei. Eu, polo que teño entendido, é xente de aquí, máis que nada. Non sei. Gracias, Miranda. Fernando Lema, o caso de Once Varas é unha certa especialización. Tedes moita referencia ao clima, non? Sí, foi bueno, como somos os que estábamos en Santiago e, bueno, Santiago sempre chove, pois decidimos
tirar por aí. E xa oiches o que dixo Pemán, en fin, que quería tallada, machiño. Sí, unha cuanta. Oye, o vosso caso partices dunha tenda en Compostela, na zona bella de Compostela, e non sei se tedes pensado expandirvos ou non, ou... Pois agora acabamos de abrir unha tenda nova en Rúa do Vilar, pero xa máis destinada a roupa en xeral, a parte de camiseta, pois. E vos pasades o día, como xorden as ideas? De repente, a serie de chuzos de punta, de varas, de tal... Eso vai todo seguido ou ides entre ti e o teu socio e ides dando ya a cabeza? Home, pois isto é unha primicia, porque a primeira vez que fixen unha camiseta, antes de facer ninguna, atopéme a Miranda de Copas. Que raro atopar a Miranda de Copas. Que raro. Dixenlle, oye, tío, eu quero facer camisetas, tengo o meu currículum. E non me chamou, dixe, este borrachuzo. E nada, sacamos chuzos de punta, así empezou. Pero é certo que empezastes con 1000 euros, que apostastes en camisetas, e que foi unha decisión, non? Sí, recuperei un poquinho máis de 1000 euros, dixen, pois vou apostar outra vez. Ben comigo, Fernando, se che parece, fagámolo cos amigos e as amigas desta grada. Recoñece as túas propias camisetas, por favor. Pois temos unha das últimas, Atrocidade da Cultura. Atrocidade da Cultura, wow. Que máis? Temos Bicos de Nai. Bicos de Nai, non, esa canción que é preciosa. Que máis? Temos Hai un galego na lúa. Hai un galego na lúa, esta na coñecía, fíxate. Non me digas máis, Chuzos de Punta. Chuzos de Punta, que é o bestseller. Que ese é un clásico, Sí, eu creo que sí. Esta é a máis vendida das vosas, por exemplo? Sí, eu creo que sí que foi a máis vendida. E por aquí estamos xa con ideas novas. Sí, un poquillo, sí. Pois grazas por traérnoslas, Fernando. E nos queda